4 toneladas de cocaína intervidas e 12 detencións en Galicia, varias delas no Salnés. Este é o balance que deixa a última operación contra o tráfico de drogas desenvolvida polo Greco Galicia da Policía Nacional, o Servizo de Vixiancia Aduaneira e a Garda Civil. Os estupefacientes atopábanse nun barco que navegaba en augas canarias. Por el momento, la información que podemos facilitarle es que se produce un abordaje de un buque con bandera de Togo a la altura de Canarias, en el que se detiene a 15 tripulantes de nacionalidad africana, a excepción de un tripulante gallego, y donde se localizan aproximadamente 4.000 kilos de estupefacientes. De xeito paralelo, en Galicia realizáronse varios rexistros en Vilanova, Vilagarcía, Cambados, A Illa, Sanxenxo ou O Grove. Entre os detidos hai nomes coñecidos do mundo do narcotráfico, como o vilanovés Braulio Vázquez, coñecido Lancheiro. En busca e captura está Juan Carlos Santorum, que se deu á fuga pouco antes de ser detido. Por outro lado, en diversas localidades de la provincia de Pontevedra se desarrolla una operación que concluye con la detención de 12 personas, de las cuales 7 se encuentran en los calabozos del Cuerpo Nacional de Policía de Vigo, de la Comisaría de Vigo, y 5 en los calabozos de la Comisaría de Pontevedra. Está previsto que o barco chegue ao porto de Vigo mañá. Es previsible que el buque apresado llegue mañana al puerto de Vigo y los detenidos pasarán a disposición judicial a lo largo del día en la ciudad de Vigo. Hasta el momento es la información que podemos facilitarles para su conocimiento. No marco da operación, os axentes tamén localizaron numerosa documentación que podería dar pistas sobre a orixe e o destino da droga incautada. Este é o segundo golpe contra o narcotráfico que se realiza no Salnés durante o estado de alarma. O operativo continúa aberto e está a ser coordinado polo xulgado número 3 de Vigo.